dicía eu aquí mesmo que este proxecto de lei non abordaba os problemas reais que ten a investigación e a innovación en Galiza, senón que era unha lei, ademais, que estaba chea de vaguidades, que non iba a nada concreto desde o noso punto de vista, pois non podía solucionar ningún dos problemas deste ámbito, porque o non abordar seriamente cales son as causas dos defectos que ten o noso sistema de investigación e innovación, pois non podemos achar ninguna solución. Índome a certa linguaxe científica, cando un quere publicar un artigo nunha revista científica a carácter internacional, normalmente mandalle ese artigo unha revista na que considera que é publicable, e se o editor considera que do tema e que o tema é interesante, despois envíalle aos revisores, expertos nese tema, que son os que avalían a calidade dese escrito, dese artigo, non? Pois, eu teño que dicir que esta lei, se mandase a un suposto editor experto en legislación sobre investigación e innovación, pois non pasaría nin a primeira fase, sería devolto inmediatamente por falta de interés, non? Xa entrando no tema, decíamos nos daquela que esta lei que non resolve os problemas porque carece de dous ou tres aspectos fundamentais para o que é unha axeitada política de investigación e innovación no noso país ou en calquera país, que son, por un lado, e a parte máis importante, os recursos humanos, que este clara unha posible carreira investigadora desde os inicios para calquera estudante que remate a súa carreira e que irá a desenvolver a súa carreira investigadora, ten que ter claros cuáles son todos os pasos, cousa que hoxe non acontece e que esta lei non soluciona. E por último, para poder desenvolver unha investigación de referencia, unha investigación punteira, pois é necesario un financiamento axeitado. Sen iso, sen estes tres condicionantes, é moi difícil poder desenvolver unha axeitada política neste ámbito, non? Ben, nos agardábamos poder mellorar esta lei todo este trámite parlamentario, pero por desgracia non foi así. Nin se asegura un financiamento adecuado para o que é a investigación en Galiza. Vou poñer varios exemplos, non? Nos presentábamos unha emenda número 19, o que é dentro do que era o programas que deben existir no Plan Galego de Investigación e Innovación. Presentábamos unha emenda que para nós non era nada exagerado, sino algo razonable, que era que cada programa que se propoña dentro do Plan Galego de Investigación e Innovación pois incluirá un orzamento axeitado para poderlo executar dunha forma correcta. O rexeitamento desta emenda só significa unha cousa, que o único que pretende facer o Partido Popular é facer un plan que venderá, exporá, quedará moi bonito nas diapositivas, en toda a súa presentación, pero que o verso é o verdadeiro contido, ou que o cumplimento dos fins deste plan, pois que o Partido Popular non importa, porque facer calquera tipo de programa sin un financiamento axeitado vai nos levar, sin ningún tipo de dúbidas, o fracaso. O financiamento é fundamental para desenvolver calquera tipo de programa, e isto sabemoslo todos. Se calquera tipo de programa, se é un ámbito de investigación, se é en calquera outro ámbito, se non leva unha financiación axeitada, é dicir, a necesaria para desenvolver mínimamente ese programa, pois o programa vai a fracasar. E despois tamén presentábamos xa a nivel máis xeral o emenda número 22, que dicía o seguinte: a Xunta asignará un mínimo do 3% do seu orzamento ao Plan Galego de Investigación e Innovación.
Esta aprobación desta emenda significaría un verdadeiro compromiso do goberno galego coa investigación neste país, porque garantizaría un mínimo vinculado á propia recadación que se asignaría á investigación en Galiza. De nada nos sirve decir que temos o objetivo de acadar o 3% do PIB para igualarnos os países europeos, e está bien como objetivo, pero si despois no concreto non facemos nada, pois isto non sirve. Investir públicamente o 3% do orzamento da Xunta en IMEI de Maixi non quere decir que vayamos a estar no 3%. En fin, isto sería investir en torno ao 0,5% do PIB, máis ou menos. Eu creo que era unha garantía mínima para que existan uns recursos mínimos para poder desenvolver unha investigación axeitada, poder ter recursos suficientes para investigar no noso país. O rexeitamento destas dúas emendas que acabo de dicir foi un síntoma claro de que os representantes do Partido Popular na comisión onde debatimos esta lei, pois que en realidad que non lles importa moita investigación de cara á galería. Eu espero que neste último trámite, que cando menos estas dúas emendas sexan aprobadas polo Partido Popular, se que realmente quere axudar a desenvolver unhas políticas adecuadas de investigación e innovación no noso país. Respecto aos recursos humanos, seguimos tendo o mesmo problema do que expuxemos anteriormente. Non existe ni tan sequera un compromiso nesta lei de que dentro do Plan Galego de Investigación e Innovación vai existir un programa específico de recursos humanos. Nos, neste sentido, presentamos unha emenda de Galega, o número 18, onde decíamos que será obrigatorio no Plan Galego de Investigación e Innovación un programa propio de formación de recursos humanos e investigación. Para nós é fundamental. Sen personas que investiguen, non se pode facer investigación. É algo obvio. Por lo tanto, nos consideramos que debe existir un programa específico de recursos humanos, reitero, dentro do Plan Galego de Investigación e Innovación. Espero que, cando menos, tamén esta emenda que sexa aprobada polo Partido Popular neste último trámite. Tamén teño que falar da ausencia na lei dunha carreira investigadora clara, que, claro, iría vinculada a uns programas de formación de recursos humanos e investigación. E aquí vou falar do pasado. Vou falar do pasado e vou me remontar ao ano 2004, cando eu personalmente iniciei a miña propia carreira investigadora. Naquel momento, rematada a carreira, eu tiña moi claro o que tiña que facer se quería chegar a ter un posto no futuro, fose onde fose, desenvolvendo a miña carreira investigadora, que é aquelo que máis me satisface personalmente. Eu sabía que despois de rematada a carreira tiña que facer uns cursos de terceiro ciclo, totalmente son os mestrados ou os planos estes predoctorais. Sabía que tenía que facer, sabía que existían as dúas da Xunta, sabía que si durante este período cumplía, sabía que a carreira era extremadamente competitiva, que cada vez había menos plazas según se iba escalando nesta carreira, pero sabía que con esforzo e unha pizca de talento tiña posibilidades. Despois, se existían personas que desenvolvían este traballo dun xeito mellor do que eu podía facer, pois o mellor que me quedaba fora, pero sabía que tiña ese camín. Unha vez rematado eso, tiña opción de ter unha bolsa predoctoral para facer a miña tese de doutoramento, como así fixen. Sabía que despois me tiña que ir unha boa temporada ao estranxeiro, un centro de investigación de relevancia internacional. Tamén existían axudas da Xunta para tal fin. Sabía que despois, e con moitas menos probabilidades, porque a competencia era moi elevada, podía optar a un contrato de postdoutoramento para reincorporarme no país e seguir facendo a miña carreira investigadora. Cito, por exemplo, os programas Parga-Pondal ou Ramón Cajal do Estado. Parga-Pondal, por certo, un programa inventado, entre comillas, pola administración de Manuel Fraga Iribarne, que vostedes se cargaron. E sabía que posteriormente, con moito esforzo no organismo no que me incorporase,
pois se cumplía uns mínimos en competencia constante con moitos compañeiros investigadores, sabía que podía optar unha plaza naquel organismo. O que me tiña reincorporado, con axudas propias da Xunta de Galicia para esa fixación dos investigadores, con axudas do Estado, etc. Hoxe en día, todo iso está truncado. Cando chegou o señor Núñez ao poder, o primeiro que fixo foi cargarse o programa de recursos humanos que existía neste país, as facilidades que se daban para incorporarse ben unha universidade, ben un centro de investigación dentro do país, tamén se reduciron, e xa guinda foi o realizado polo Ministerio de Facenda e o que vostedes non se puxeron en ningún momento que non se poden contratar novos funcionarios nunha universidade, nun centro de investigación, independentemente do estado económico dese centro. Poden ter as contas o máis saneadas posibles, que é moi difícil, absolutamente difícil, que unha universidade, por exemplo, poida contratar un científico de gran relevancia por restriccións do Ministerio de Facenda, que repito, iba que esta universidade, o centro de investigación, teña as contas absolutamente saneadas. É unha inxerencia total na autonomía universitaria, é unha inxerencia total no que debe ser a política de investigación da Xunta de Galiza, e algo contra o que desde o Goberno da Xunta de Galiza, si se quixera facer algo realmente por establecer unha carreira investigadora no noso país, se debería loitar con todas as consecuencias. Volvendo a esta lei non soluciona absolutamente nada neste sentido. Reitero que lle falta fundamental que un programa de formación e de incorporación de recursos humanos ao sistema galego de investigación e desenvolvemento non recolle un mínimo financiamento para poder desenvolver unhas políticas adecuadas de investigación, e polo tanto consideramos que non pode solucionar ningún dos problemas aos que aquí nos enfrontamos. Estas tres enmendas que citei anteriormente, a 18, a 19 e a 22, para nós son fundamentales para que se produzca un mínimo avance, unha mínima mellora no que esta lei, que agarramos que o Partido Popular, cando menos, estudie con algo de seriedade estas enmendas e as poida apoiar para que teñamos unha lei que poida servir para algo e non un papel mollado que actualmente a lei que se propón. Hai nada, moitas gracias. Thank you.